2005, esa década, foi bastante especial porque, sobre todo en Muxía, douse unha... como dicir, unha... corta. Un acontecimiento. Eso, non me salen as palabras, Vale, douse un acontecimento bastante especial porque abriu o Ciber. O Ciber abriu Rubén do Ciber, que a ver se o entrevistas algunha vez, que seguro que el ten moitas máis anécdotas e contache de verdad os entresijos do que é montar un ciber en Muxía, daquela, cando nadie tiña internet na casa, que agora todo o mundo ten internet no móvil e todo, pero antes xogar online era coller o mando, a ir a casa dun amigo, a conectarte a súa play, a xogar un xogo de varias personas, non había outra cousa. Daquela ainda estaban os móviles que só mandaban SMS, politono e todo isto, e foi unha época que non sei se nadie... Da miña edad, claro que sí, pero de igual de 5 anos menos ou 10 xa nada, xa igual, xa nin a viviron, non? Foi unha época de abrir o ciber e abriósenos un mundo de posibilidades, porque de repente tiñas un sitio onde ter internet. En plan, apenas tiña xente de Muxía internet, habría un ou dous que serían, ademais, aquela que era bastante caro, entonces pues, tampouco era un gasto que un pai de Muxía dixera que era necesario. Ahora todos os trámites van por internet, todo se pode facer por internet, pero antes para que querías internet? Pois a xente quería a xente da nosa edad pues, quería en plan para descargar películas piratas ou para descargar cancións, pouco máis, gravar discos e ter películas. Porque daquela incluso os xogos online non estaban aínda bollantes, non? Bueno, abrí o Ciber, que ao final resultou en dar sería como o centro social de Muxía desde ese momento, porque como estes típicos puebliños que só hai un bar, entón todo o mundo vai ali, en plan, acabas de comer, que faz? Pois vas aí. Pois o Ciber transformouse un pouco en eso, antes a xente como andaba desperdijada, dando voltas por Muxía, tal, pero desde que abriu o Ciber, pois cambiou radicalmente. Fíjate o que hai que unha persona abra un negocio, non? Que cambia toda a estrutura social e unha pila de historias dun pueblo. Acórdame que ao principio de todo tiña 10 ordenadores solo, abrira, bueno, modestamente non, porque, bueno, 10 ordenadores xa, para empezar, máis ordenador que controlaba todo, pois Rubén autodidacta, entonces nadie explicou como facer, solo buscou el enterándose, mirando con xente que tiña internet ou noutros ciberes e tal. El sabrá millor, non sei se na casa el tiña internet ou non, pero bueno, creo que non, porque el deixaba descargando películas que antes tardaban 4 días en descargarse unha película, non? Que hoxe danos a risa, que en 10 minutos xa está, non? Pero antes eran 4 días de ordenador día e noite descargando. Montou, a xente de Muxía empezou a ir ali, pero de ali, como Rubén tamén vendía chucherías, porque vendía pipas, vendía gominolas, vendía incluso latas de Nestí e todo isto, tiña nevera e todo, pois xa ibas ali, comprabas unhas pipas, collías unha das illas que sobraban e metíanse moitos deles comendo pipas directamente na papelera, e aínda que sea para falar, nadie, aínda que houbera unha persona sola no ordenador, podía haber outras 7 no ciber charlando e comendo pipas e falando, non? Recordo que había varios tipos de, digamos, de grupos do que sería o ciber. Estaríamos os que íbamos todos os días, prácticamente, frikis, por decirlo de algún modo, desto de que, ademais, empezamos a conocer a Rubén, empezou a, o que sean, preguntábamoslle que esta canción justame cal é? Pois mira, deste disco tal e cual. Nese aspecto, pois a min, polo menos, abriume bastante un abanico de cancións e de grupos a descubrir que, por daquela, eu tiña unha Play 1, non tiña nada máis na casa, entón, a música, pois, a que escuitabas na radio, os discos que che puderan pasar, non? O que poderan vir de Coruña ou do que sea. Pero sí, tanto de películas ou de series, porque el descargaba series, descargaba de todo, e bueno, como que fui tamén un foco de apertura a enterarte de
culturizarte, no? O tema música audiovisual e todo eso. E despois, os que nos acercamos como máis a Rubén, os que xa o conocían de antes, e dixían, este rapaz é medio raro, pero porque era, bueno, gustaba ir solo, trataba de outras cousas que el dicía que non era de Muxía, el dicía que era da Coruña. Se o entrevista seguro que cho confirma. Entonces como que non os muxianos da súa pues non lle daba moita bola ou non se levaba tal con eles, conocían e xa abriu este tal, pero tampouco de repente se volveron amigos dele, o sea, sencillamente estaban por ali. E pois outra diversa xente que sencillamente viu que había xente que iba para ali, uns a falar, a comer, outros a xogar, outros, eu chamo o sector do chateo, que iban a chatear directamente, porque daquela, estou falando da época dos toques. En plan, era acabar de comer, no meu grupo dábase toques, era en plan, un toque é vas ao ciber. Entón eu contestaba con un toque sí, ou 2 toques non bon. Si ti respondías con 2 toques non bon, pois igual che caía un SMS, chipirón, pasa pa aquí, que faz na casa morto de... para de viciar, fillo de puta, sabes? Bueno, non sei se poden decir palabrotas, pero... E ti, era joder, teño que contestar, gastarlle cartos sin dicir que non me apetece ir ahora ou que vou máis tarde. Era así, era a época dos toques, de cando mandabas algún mensaje ou de cando Movistar sacaba Movistar ou calquera compañía sacaba un rollo de paga 3 euros ou 2 euros e tienes 400 SMS este fin de semana. Bueno, eso xa sabes pouco tempo, se utilizábase para dicir chorradas, mandar un SMS con... había xente en plan, mandabache su normal, no? Metíache un SMS con unha S, outro con unha U, outro con unha N, o sea, facían chorradas así, porque a xente... tal. Entonces, como todo o mundo acabou ali, pois creo que acabou indo xente tamén que dixe que non era nin un nin do outro, porque lles gustaba estar fora ou non eran dese rollo, pero acababan indo ali porque todo o mundo iba ali. Entón, joder, algo tendría, non? Polo menos, pois ves a xente. Eses eran máis esporádicos, porque ademais Rubén non deixaba fumar, en plan, por exemplo, había xente que fumaba porros ou fumaba pitillos ou tal, pois non fumaba no ciber porque non deixaba fumar, tampouco se bebía alcohol, bueno, que non podía vender alcohol, claro, nunca se bebía nin dentro nin fora, tampouco, pero a xente sí que iba a fumar fora, ou igual un metese casi así e metía o brazo sacado pola ventana que tiña cerca, entón, bueno, se caías ben deixabache, se non, dixeche que pa fora, non? E nada, aí empezouse a xuntar todo o mundo e como que, pues, vía xente que eu non na miña vida había visto, porque claro, que xa, daquela época, pues, non era moito de andar, iba dunha casa pa outra, ou quedábamos varios, íbamos cada unha nosa bola, conocíalos, pero non os oías falar, nin a personalidade, nin como eran, non? Entón, como que o ciber foi un punto de unión de todo, e onde empezabas a conocer como a todos, máis profundamente, non? Había conversacións, podías te unir incluso, e tal. Despois, o rollo social cambiou bastante, e o rollo tecnológico tamén, porque estou falando dunha época que Rubén tiña que ir ordenador por ordenador co CD, instalando o xogo en todos os ordenadores. Despois, acórdome que xuntaba, claro, ti, o rollo de Rubén era que eran pesetas, daquela ainda. De feito, xa levaba anos a ver tu ciber, creo, cando saltaron os euros. Era en plan... Sí. Calcula, pois, sí, porque acórdame ademais que foi a primeira persona que pagou en euros no ciber foi Héctor do Castrón, o irmán de Dani, sí. Sí, foi a primeira persona, Rubén sempre o recorda, sempre o día. Eu estaba ali cando estaba a canción de es moi fácil, si lo intentas, es moi fácil, si lo piensas, canto, Rubén, non sei que, bueno. E tío, o que facías era coller as pesetas, dicirlle, Rubén, méteme tantas pesetas ao ordenador número 3, ou, ademais, daquela, Rubén tiña ordenadores millores que outros, o ordenador número 1 era millor, era máis rápido, o número 3 tamén era millor, era máis rápido, e os outros, pois, eran de máis baixa gama, non? Pero, bueno, así estaba un aberto e un directo, non? Que iba todo moito máis rápido.
E o tempo era euros, literalmente, ou pesetas. Entón dixíaxe, pois méteme 500 pesetas no número 1, entón, pois imagínate, non sei canto era, se era unha hora ou non sei canto era. Non me acordo canto era. Entón, pois claro, a xente ti vas ao ciber e tamén esperar un pouco, porque ti vas ao ciber, de repente, viña un, viña outro, xuntábanse tres, diste, con outro xa temos partida, pois andaban a mandar SMS, en plan, oi, estes 20, que son, faltas ti, entón imagínate, pois ven Dimas, ou ven Damián, ou o que sea, e xa está, xa somos 4 ou 5, e metíamonos a xogar. O xogo do que xogábamos daquela era o Quake 3, non sei se acordará a gente del, pero bueno, era un shooter en primeira persona, estilo como é, Counter-Strike, pero bueno, así futurista e tal, con armas de láseres, con de todo, non? E Rubén, acórdame que cando nos xuntábamos varios, dicía, Rubén, créanos unha partida ao Quake 3 e tal. E entón viña el co CD, que metía o CD no ordenador que iba a crear a partida, e nada, metíanos a xogar, en plan, metíamonos varios, métenos todos 3 euros a 1, 2, 3, 4 ou 5. E íbamos todos, pum, a xogar. Ese, pues, éramos un tipo de cliente, eran os clientes que íbamos a xogar. Entonces, mira que che estou falando daquela, crear partidas cun CD, desde un ordenador. Como ese ordenador se colgara ou algo, todos para fora da partida, volver a reiniciar, bueno, era un petate criminal. Despois, fui avanzando o tema, bueno, primeiro vamos explicar un pouco os usuarios, que me acordo, se non líome. Éramos os que íbamos a xogar, ou esperábamos que houbera un grupo de xente para xogar, despois os que iban só a chatear, basicamente. Daquela era, creo que se chamaba o IRC, non había nin Messenger. Daquela non había nin Messenger de Windows, nada disto, era o IRC, que era como un sistema de chats, que igual había un chat solo para C, un chat solo para Curcubión, e ti entrabas ali, había xente de C, ou xente de Curcubión, ou había varios chats que, a verdade, tampouco me interesaba moito, non sabía moi ben como funcionaba, a xente soltando paridas, habrá xente que habría xente que usaría para falar con xente e conocer xente, pero que podía estar en C perfectamente, en plan, de onde eres? Eu vivo, estou aquí en C, ou non sei en que, no ciber, porque xente con internet pois non había moita, non? Que, claro, entendo que quedarían para falar, había xente que iba ali religiosamente, tantos euros o tal, entonces, pois, metíase ali a chatear e pouco máis. E despois, bueno, había xente que se metería o de meterse en Google para descargar calquer cousa, pois eso ven despois, porque Rubén tardou en montar un ordenador que tuvera gravadora de CDs. Algo tan fácil, non? En plan, pois daquela era un aparato que era unha gravadora, non che valía o propio lector de CDs. Entón había un ordenador que tiña o rollo de ler os CD, ou de gravar, entón despois había xente pois, que gravaba CDs e tal. Creo que tiñas que pagar por gravar, por eso acordase mellor Rubén. Despois habría xente que buscaría cousas e tamén non sei se Rubén tiña unha impresora, creo que se podía imprimir, creo que sí. Non che facía fotocopias, pero bueno, unha impresión ao mellor creo que sí que che deixaba facer. E despois había xente que iba a comer pipas, como dixo eu, o sea, xente que iba ali e o seu rollo era xuntarse cos amigos nun lugar onde había sillas, non era un bar, entonces, pois, bueno, tampouco podías facer barullo, podías, non sei, era un ambiente de xuventud, solo, a xente maior non pisaba o ciber. Non había nadie maior que fora ali ao ciber, moi raros casos. Habría de todo, había xente ao mellor que viña de fora, non sabía moito do tema, entraba no ciber o típico francés, ponme 5 euros en el 3, de verdade. Ou entraban como hago para conectarme? Preguntaba, bueno, explicaba e tal, nos mirando así, un pouco. Sí, unha vez sentado o ciber, calquer elemento exterior era como, quen eres, de quen vas sendo, sabes? Era así o tema, sí, bueno, a conversación, pues ali un punto de unión todo.